Bueno, pues estas neves implican evidentemente que, primeiro, que é unha riqueza para un concello como de alta montaña como da Veiga, porque ao final é bo pos gandeiros, é bo pos agricultores, é bo po turismo invernal, é bo para que teñamos máis auga na época de verán, pero despois evidentemente tamén implica importante gasto en mantemento, en reparación, en provisión, en limpeza das carreteras, e implica que tamén pode haber daños e que hai que ter precaución, e a súa vez implica que, que a xente nos povos, ou se temos neste momento funcionando o propio Concello ten dúas quitaneves, unha Diputación e outra a Xunta de Galicia. Ao cales agradecemos evidentemente o esforzo para intentar que as carreteras estén nas mellores condicións. O servicio de axuda no fogar neste momento ten difícil cobertura, non obstante a planificación fai que onte, por exemplo, cubriríamos prácticamente a todas as persoas que tiñamos que asistir e hoxe, precaución, estar en casa, intentar disfrutar todos aqueles que poidan disfrutar de un paisaxe como é o da Veiga neste caso, e non asumir riscos, porque evidentemente desta vez sí que hai moita neve. ¡No me puedo mover! Un minuto, no? Cioè...